Mañá está convocada unha folga, é a do metal. Onte estivo nos nosos estudios Antón Merallo de CIGA, precisamente un dos sindicatos que convocan esa folga. Lembramos un momento da conversa. Todo a provincia de todo Galicia, realmente, non? Efectivamente, unha folga convocada a nivel provincial, non? Porque é no espazo onde se está negociando este convenio, e a maioría dos convenios en Galicia estamos negociando a nivel provincial, salvo pequenas excepcións que hai a nivel galego, e unha convocatoria que se fai para este mércoles e este xoves que, como ti ben dís, é a repetición de outras convocatorias anteriores, non? Por motivos das negociacións do convenio que xa ven arrastrando desde principios do mes de abril, non? E como está neste momento a situación do convenio? Hai posibilidade de chegar a acordo incluso antes desa movilización ou vedelo moi difícil? A ver, podemos decir agora mesmo que estamos nunha situación un pouco mellor da que tivemos aí atrás, non? Todo este conflito comezou polo feito de que a patronal se sentara a negociar, porque as ofertas que tiñamos da patronal sobre a mesa no mes de abril era que se nos ofrecía un convenio de 3 anos con conxelación salarial sin tocar nada, obviamente totalmente inaceptable pola parte sindical, e agora xa se foi acortando en distancias. Nos pedíamos unha suba do 6% máis unha duración de un ano, porque en época de crisis entendemos que os convenios se deben negociar ano a ano para saber a capacidade económica que hai, non? Porque a incertidume, efectivamente, a incertidume é moi grande, pero chegaríamos a un acordo de 2 que se estivo negociando aí atrás, pero, bueno, necesitaríamos unha implementación salarial a que aínda non se chegou, por eso seguimos con esta convocatoria de folga.